Entón, os cegos que tiñan títeres levaban capa. Puidera ser que houbera un cego que levara capa e non tuvera títeres. Entón mallaban a pavos. Entón, se levas capa é para traer os títeres, non andes aquí. Entón, claro, era porque a capa era o estanivel. E a forma de mostrar os títeres do cego podían ser dúas. Unha, teatro de bululú, que se chama así, é dicir, poñería o cego, poñías así, sacaba un monicreque, que decía, boas tardes, señores, non sei que, empezaba a falar aí, tapaba moitas veces co pucho a súa cara, solo se veía a boca, e representaba romances ou historias do que hai. E había outras que eran os que menos se utilizaban porque necesitaban colaboración do público e ao mellor o público despois querían entrar no negocio. Non é igual que pasa, un entra a traballar no Concello, aunque só seña para cortar o césped un día xa quere vinculación laboral, non é que che dan en puntos, non por media hora traballando ali, non? Pois este tamén. Entón, éramos menos, os autónomos eran estes. E estes xa eran os que facían subcontratas, pero había che. Entón vamos a facer un subcontrato, e se subcontratar, vamos cantos funcionarios de carreira, entón vai salir o concurso o día 5, si queredes punto. Ai, a min dixeron 0,3, Por cantar con Toñito de Lugo, 0,3. Máximo 10 puntos. Dependendo das veces que cantáramos. Pero bueno, vamos deixalo así. Entón, eu regalo unha casa a quen que Veste, regalo, xa ti. É de turismo rural esta. Ven pa aquí, logo. Sabe lo que un piso. A ver, ti, colla a puntiña da capa. Colla a puntiña. Tú sabes que che digo? Non levo os 0,3, Colla o razón por moño. Os que comprei outro día. A ver, tú tira por aí e xa sabes que estuve. Sáchame por eso, se non me can. Vos mirade, regalo de a casa, xa ten a mitad da leira collita. Mirade, todo terreno para a casa. Pasa pa aquí, muller, co Marco está aquí. Ai, pero manda cara. Agánchate, porque queremos ver a casa, non a ti, non? Agánchate, manda. Ou me presentas baja ou te agachas. A ver, mira, colle así cunha mal que hace cansado. Millor que a dereita. Bueno, horrides, tú estás vendo os toros desta barrera. Sí. Sí! Vexo que sí. Pásame por aquí, se faz por favor. Has coller o que ten a vaca e traeno por aquí para dentro da casa. Como é isto? Pero é unha vaca que é? Pónteme aí detrás da casa, disposta para salir para a feira que é ali, detrás da casa, non ao lado, non enriba, detrás! Mirando para o lado da lá, aí. Oiche, xa moviche mo Marco. Ponte detrás que non se vexa ningún corno da vaca. Aí está. Venti, que ti riches te loito. Ven. Entón, o teu é secreto. Aí na maleta. Antes, deixame falar. Aí na maleta hai o que ves. Está do revés, ou do derecho. Aí, pero non o enseñes, está aí. Tú ves o que hai aí. Tú cando sintas algo relacionado co personaje de Nefro, sácalo por aquí polo lousao para arriba. Como se, non sabes, milagre, aí está. E tú traes a zafona, coño, ves? Xa que estás aí, e rompe, tú rompe. Non lo enseñes a ninguén dos matriculados. Aí está, e agáchate, só se poden ver os títeres.
Entón vos mirades xa a menuda feira montado o cego, con todos xa estaban as máis de todos os nenos de toda a parroquia. Sabes quen collía o cura? Sabes quen collía o boi? Sabes quen collía o caseto? O Manuel, en cago, menuda vida que dá. Non, tú, escoitad a letra. Isto é música comprensiva. Como lectura comprensiva, isto é... Sí, é que... Indo eu onde pra feira con vos. Pero tú mira que... non ter ganas de ir a feira tamén. Se non había escuela antes, cando había feira. Indo eu onde pra feira. Indo eu con moito salero onde pra feira. Aquí cada quen fai creación e expresión. Indo eu onde pra feira como sempre acostumbraba. Ai, nina, nanai, nani. Aí está moda. Aí está moda, non ten terres. Que a chegar sucio voi. Indo eu onde pra feira como... Vou cantar, mira, vou cambiar a letra. Indo eu despacio onde pra feira, como sempre acostumbraba. Ai, nina, nanai, nanino, ai, nina, nanai, nanai. Iba a vender uns bois e es que teu se maguillaba. Ai, nina, nanai, nanino, ai, nina, nanai, nanai. Volvín a casa por ela. Marcha atrás non, volvín a casa por ela, topei a porta pechada. Ai, nina, nanai, nanino, ai, nina, nanai, nanai. E dice yo a muller que está dentro da casa: abre a porta, María, abre a porta malvada. Ai, nina, nanai, nanino, ai, nina, nanai, nanai. A muller desde dentro responde: como cheira abrir a porta si estou facendo a colada. Ai, nina, nanai, nanino, ai, nina, nanai, nanai. E o home que xa sabía o que había. A colada que ti faz é estar co cura na cama. Ahora, ai, nina, nanino, ai, nina.